Nunha fin de semana solleira e de abarrotamento nas rúas, Lugo despediu o San Froilán co Domingo das Mozas. Unha das citas clave desta data é a ofrenda a Rosalía de Castro, que este ano correspondeu a Brancavillares. Entre cantos e sons tradicionais, acompañada do grupo Cántigas e Flores, a divulgadora musical fixo, en conversa directa coa poetisa, unha loanza da muller e da cultura galega. Somos vizosas, somos mulleres feitas e dereitas, somos complexas e cantamos e contamos a nosa propia historia. Xunto ao alcalde Miguel Fernández e a concelleira de Cultura Maite Ferreiro, Brancavillares depositou flores e froitos da terra diante do busto de Rosalía no parque que leva o seu nome, acto que rematou co himno galego. No último día das patronais, Lugo retrocedeu no tempo co mercado medieval, que dende hai unha década organiza a Asociación de Antigos Alumnos da Escola Ramón Falcón. Postos de artesanía, demostracións de oficios tradicionais e de cetrería concentraron numeroso público arredor da catedral. Ao longo de todo o día, o recinto feiral estivo ateigado de nenos e maiores que gozaron por igual das atraccións. E aproveitaron para achegarse a xantar ou cear o polvo nas casetas. Como facer cola é case inevitable, observar a habilidade dos pulpeiros cortando os cefalópodos foi un dos atractivos do tempo de espera. Aínda que o San Froilán chegou ao seu fin, as casetas seguirán abertas ata final de mes e as barracas durante todo o día, de hoxe con prezos rebaixados.